Bueno, moi boa tarde, vamos a dar inicio á sesión do Pleno da Corporación do 15/2025, co primeiro punto na orde do día. Para que este pleno, convocado inicialmente como pleno extraordinario, pase a aprobarse, a debatirse, se é necesario, e aprobarse o carácter ordinario desta sesión, de forma que se permite a inclusión de novos puntos na orde do día. Como todos os membros da corporación saben, o feito de que se convocara un pleno extraordinario impide que se podan incluir novos puntos por trámite de urxencia na orde do día e, por tanto, para debate por parte desta corporación é necesario e entonces facelo despois de que se debata e se aprobe esta modificación e que se dé ese carácter ordinario á sesión. Tal e como se explica na proposta de aprobación do carácter ordinario, na documentación que se mandou aos grupos, este pleno da corporación foi o que aprobou o carácter ordinario das sesións no pleno celebrado despois das eleccións e, por tanto, ese pleno de organización corresponde, por tanto, ao pleno tamén votar a aprobación deste carácter ordinario desta sesión para poder facer a inclusión destes puntos. A xustificación para incluir estes puntos se deu tamén na comisión informativa e ten que ver, por un lado, que o mesmo día de convocatoria da comisión se recibe o informe da Confederación Hidrográfica da modificación puntual número 6 do PSON correspondente ao convenio urbanístico da Cierrica. E creo recordar o día seguinte cando se recibe tamén por parte da comisión que está encargada de presentar, que se encargou de presentar a proposta de candidatura de José Suárez para o premio para o Día de Belas Artes 2026. Tamén nos pedían o apoio do Concello. Se explicou aos membros de toda a corporación estes dous motivos e era porque ese é o motivo polo que traemos este punto na orde do día de carácter ordinario da sesión de aprobación, si procede. Por parte do Partido Popular? Hai dous motivos principais, digamos, para o cambio da consideración do pleno de corporación de extraordinario a ordinario. A primeira cuestión é motivada por un acto, digamos, a raíz dunha petición dun xulgado. Entonces, nos vamos a dicir que sí, e o segundo motivo con máis razón, a declaración en favor do fotógrafo José Suárez, pero quero subliñar que o primeiro tema, en parte, débese a deficiente xestión por parte do grupo de goberno municipal, un proceso longuísimo ao largo de 21 anos, é dicir, o convenio data de 2004. Vaise proceder a aprobación provisional, se así o refrendamos, en 21 anos despois. Entón, hai cousas que hai que tratar de facer antes e non ter que recurrir a cambios de pleno, de se ordinario ou se extraordinario. Pero, de todas formas, apoiamos a proposta de modificación. Por parte do Grupo Socialista? Apoiamos a proposta. Vale, pois sometemos entonces a votación, entendo, por unanimidade, pero sometemos a votación. Votos a favor da proposta de dotar de carácter ordinario a sesión? Apróbase por unanimidade. Vale. Ahora pasaríamos a votar a inclusión, entonces, por trámite de urxencia dos novos puntos. Os puntos serían, no punto número 8, unha modificación que sería, en lugar de octavo, que sería robos e preguntas, pasaría a ser o punto número 8, aprobación provisional da modificación puntual número 6 do PSON, convenio urbanístico da Cierrica. O punto número 9 sería a proposta de apoio á candidatura de José Suárez para o Día das Artes Galegas 2026 e pasaría robos e preguntas a punto número 10. Sometemos entonces a votación esta modificación, inclusión dos puntos e a modificación no que ten que ver con robos e preguntas. Votos a favor? Apróbase por unanimidade entonces a inclusión dos puntos e a modificación de robos e preguntas para o número 10. Punto segundo, modificación orzamentaria 1/25, aprobación inicial se procede. Deuse conta tamén na comisión informativa do motivo e a xustificación pola que se trae esta proposta de modificación de créditos, que ten que ver fundamentalmente coa existencia de concesións de subvencións
ao Concello de Allariz, tanto para a conexión do núcleo urbano Allariz-Mato, como para o tema da recollida de lixo e compostaxe, que teñen que ver con ese punto limpio e ese programa de compostaxe, a aportación tamén do Fondo de Compensación Ambiental e a aportación ao Obradoiro de Emprego. Estas dúas últimas, a aportación do Fondo de Compensación Ambiental e o Obradoiro de Emprego, e por eso se denominan así a aportación, son subvencións que o Concello ten solicitadas conxuntamente co Concello de Vilar de Santos. Unha vez que concedida esta subvención, o Concello de Allariz ten que facer a transferencia de créditos da parte que corresponde ao Concello de Vilar de Santos desa petición conxunta de subvencións. E no caso do Fondo de Compensación Ambiental, os créditos que necesitamos para facer esa transferencia son de 20.000 euros, e no caso do Obradoiro de Emprego son de 5.000 euros, que o que temos que aportar cada concello dos tres que solicitamos ao Obradoiro de Emprego: Vilar de Santos, Vilar de Barrio e o Concello de Allariz. Por tanto, tanto de Vilar de Barrio como nós temos que facerlle ese ingreso ao Concello de Vilar de Santos dese Obradoiro de Emprego. No que ten que ver ca alta na aplicación de gastos das escolas culturais, o motivo non é nin unha subvención a maiores, tal como se explicou na comisión, senón que habitualmente nos orzamentos do Concello aparece sempre a partida 3341222799 correspondente ás escolas deportivas. Este ano, por un erro, esa partida non está incluída, pois seguramente un erro confeccionar o Excel e quedou fora esa partida, e agora, a hora de imputar as facturas correspondentes ás escolas culturais nas partidas correspondentes, detectamos que non existe partida para imputalo. Por lo tanto, sería recuperar a partida que habitualmente ven sempre no orzamento municipal e que ten que ver con esas escolas culturais. Esta é a proposta que traemos para o seu debate e para a súa aprobación, se procede. Esta proposta ven acompañada de todos os informes necesarios para xustificar non só a súa seguridade xurídica, sino tamén o informe de control permanente do cálculo de estabilidade, e, por lo tanto, anunciamos xa que o voto favorable, como non pode ser de outra maneira, do Grupo de Goberno. Por parte do Partido Popular? Sí. Ainda que, digamos, a modalidade de modificación é a de crédito extraordinario, realmente hai unha transferencia de crédito que procede do caixón desastre que é o Plan Allariz. O Plan Allariz ten uns créditos iniciais de 450.000 euros e pasa a ter uns, en números redondos, uns créditos finais de 346.000 euros. Entón, este caixón desastre sirve, digamos, para prover de crédito as 6 conceptos que se incluen agora. Técnicamente é correcto, de todas formas, nós en seu momento estivéranos no orzamento de 2024 e que íbamos a absteñer tamén. Parte do Grupo Socialista? Un tema, tamén no expediente que se tramitou a comisión faltaba, digamos, a previdencia da alcaldía e a memoria da alcaldía, que agora se incorpora. Voto favorable. Vale, bueno, só unha cuestión con respecto a isto. Lóxicamente, hai unha transferencia de crédito porque con estas subvencións xa nos gustaría que non fora así, pero esas subvencións non son o 100%. Por lo tanto, o Concello, en esta subvención, igual que en outras, ten que aportar a parte correspondente a esa subvención. En este caso, algunhas delas, e tal como se informou tamén na comisión, máis gravoso aínda porque a Xunta decidiu, a diferencia de outras comunidades autónomas, que non incluían esa financiación o IBE. Outras comunidades que están utilizando tamén estes fondos Next Generation están incluindo IVA, porque somos finalistas, e, por lo tanto, o non ser recuperable, o máis razonable é que se poda subvencionar o IVA tamén. En este caso non é así e, por tanto, se supón que non só temos que facer a aportación da porcentaxe que inicialmente ven na convocatoria da subvención, sino tamén a do IVA correspondente. Isto sucede con prácticamente, a facer a aportación do Concello con todas as subvencións, por sorte non con todas, hai que financiar tamén o IVA, e, por lo tanto, en aquelas que xa se prevén ou que son de todos os anos, nós xa temos abertas partidas específicas para esa subvención e que xa levan nome e apelidos desde a aprobación do orzamento. En outras, como estas, son convocatorias novas que non teñan salido e que teñen que ver fundamentalmente con esos fondos Next Generation e que, por lo tanto, non podíamos prever, e, demais, pensábamos en algunhas delas que non iban a salir esas convocatorias e, por tanto, non se podía prever.
Eso que supón, por un lado, que podamos financiar algúns dos gastos que se van a cometer con fondos propios e que agora podamos ter financiación para algúns deles, por tanto, eu creo que lonxe de ser un problema, creo que é unha oportunidade que por lo menos unha parte desas inversións as podamos ter financiadas. Entón, esa cuestión, salvo a que estaba comentando antes, que ten que ver con ese erro no orzamento ca partida de escolas culturais que quería facer. Do Grupo Popular, perdón, do BNG e do Partido Socialista, e que a abstención do Grupo Popular. Punto número 3, relación de postos de traballo, de aprobación definitiva si proceden. Ten para defender este punto a palabra o concelleiro de Persoal, Alberto Conde. Boas tardes. Hoxe procedemos a presentar a este pleno a RPT definitiva para a súa aprobación se procede unha vez valoradas as alegacións presentadas polas traballadoras e os traballadores do Concello de Allariz. En total, como teñen na documentación que dispoñen, foron 20 as alegacións presentadas, das cales suliñar somente o seguinte. Por unha parte, 4 alegacións correspondían a unha mesma cuestión e que facían referencia a unha diferente retribución nun posto, no caso de limpiadoras. Comprobada esta situación, púdose averiguar que fora un erro e variouse, polo tanto, na RPT esa retribución dese posto que estaba incorrecto. Por outra parte, o resto das alegacións infórmase favorablemente de xeito total ou parcial en 6 delas, e o resto, a maior parte das alegacións fan referencia ás funcións que se desempeñan nese postos de traballo, pero si existe unha coincidencia na maior parte delas coas funcións que xa están indicadas na proposta anterior de RPT. Por lo tanto, nesas foron xa informadas desfavorablemente. Esta proposta de RPT reflexa unha mellora na retribución salarial dos traballadores e traballadoras e supón un incremento de 5.282 euros con respecto á anterior proposta, quedando nun total de 118.296. Que este sería o custo económico de implantación da RPT para o Concello. A RPT actual e que agora se trae ao pleno busca equilibrar eficiencia, transparencia e xustiza laboral, garantindo que cada posto teña unha descripción clara e permita ter tamén en conta esa igualdade salarial, a carga de traballo e as oportunidades de desenvolvemento persoal. Xa para rematar, agradecer aos traballadores e traballadoras a súa contribución que con estas alegacións fixeron a RPT, que é a primeira RPT que vai ter o Concello de Allariz e que vai permitir seguir por parte do Concello colaborando no proceso de acadar o entorno de traballo máis xusto e eficiente para todas e para todos. Moitas gracias. Por parte dos grupos, Grupo Popular. Tal como dicía en a comisión, hai dos aspectos. Un primeiro, que era totalmente necesario a creación de RPT a nivel do Concello, para que cada traballador sepa exactamente qual é a súa situación económica, e cualquier persona que aspire en o seu día a un determinado posto de traballo do Concello tamén sepa cuáles son esas condicións económicas. Dito isto, en canto, digamos, ás propias postos de traballo, a explicación que se dá polo equipo redactor dos criterios para reconocer ou non as alegacións presentadas polos traballadores son, desde o noso punto de vista, demasiado xenéricos. De feito, reconócese esta condición de discrecionalidade, dice a valoración de cada posto de traballo ten un elevado contido de discrecionalidade técnica en materia de cada administración. É evidente que hai unha parte discrecional e é imposible evitala, pero en cualquier tema deste tipo que toca un tema económico é imprescindible tratar de obxectivizar ao máximo os criterios polos cuales se acepta unha alegación ou non. Isto vese que hai algunhas alegacións que solicitan determinadas funcións que non se recoñecen, que algunhas se di que están incluídas en outras funcións que xa están recoñecidas. Tamén se di de que hai un recoñecemento xenérico das funcións, porque non se pode facer un recoñecemento desas funcións de forma pormenorizada.
sin embargo, hai outras alegacións que se estiman unhas novas funcións e, como consecuencia, modifícase as funcións económicas. Pero dá a sensación, visto, digamos, a contestación, de que é unha justificación aleatoria e que non hai uns criterios suficientemente objetivos para dar contestación á estimación das alegacións ou non. Por este motivo, nos vamos a abstener. Creemos que a creación dunha nova RPT merecía, digamos, unha pormenorización maior das funcións dos postos de traballo, hasta un límite razonable, e tamén unha objetivización máxima, digamos, dos criterios para establecer esas funcións de cada posto de traballo e tamén para contestar a cada unha das alegacións. Por parte do Grupo Socialista. Bueno, pues consideramos que era importante definir as características de cada grupo e subgrupo e as retribucións que se sean aplicables. Así que o noso voto vai ser favorable. Ben, eu só unha cuestión en isto, por aclarar. Eu creo que, efectivamente, sempre hai que por aí que hai certo grado de discrecionalidade, porque eso o propio concelleiro do Grupo Popular o recoñece, efectivamente hai cosas que son así. Ahora, eu, se hai algo que teño claro de todo este proceso de confección da RPT é que non hai, por moito que a empresa poda decir que sempre hai certo grado de discrecionalidade, hai muitísimo menos grado de discrecionalidade do que a empresa pode decir. Porque é verdad que se algo aprendimos de todo este proceso e que é verdad que se vai obxectivando por puntos as funcións de cada un, que dicir que ao final o resultante total, no caso de estar falando de salarios, é o resultado total dun importe por punto e dos puntos que corresponden a cada unha das funcións, por tanto, a suma desos puntos, entonces, eso é o que dá o salario e, por tanto, non vexo esa discrecionalidade e, despois, boa parte das alegacións non tiñan que ver co salario. O sea, tiñan que ver, en algúns casos, con funcións que, ao mellor, un traballador xa non presta e as novas que sí que presta e, por tanto, actualizar a ficha, porque é verdad que a RPT é un proceso longo e en ese proceso hubo cousas que cambiaron tamén e, por tanto, tamén se foron facendo esas adaptacións. Eu creo que as poucas alegacións que hubo no sentido de que algunhas eran a mesma alegación para todos. Quero dicir, no sentido de que, pois, o mellor, o grupo de limpeza que fai, non sei, dicir, pero, e tiña que ver, o mellor, cas funcións, e non con outra cousa. É o que explica tamén porque foi tan laboriosa a confección da RPT, porque levou tantas reunións, tanto traballo cos traballadores, cos sindicatos, co comité de empresa, facelo para acabar tendo un documento que tuvera un grado de consenso moi elevado, non? Por tanto, bueno, eu creo que unha vez ademais que foi votado favorablemente pola plantilla do Concello na súa maioría, eu creo que estamos ante un documento que é un bo documento, non? E que estamos todos de acordo, bueno, pues que clarifica tamén cuestións que antes podían non estar clarificadas e que ahora tamén as clarifica. Sometemos entonces a votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG, do Partido Socialista e coa abstención do Partido Popular. Punto número 4, contrato de concesión auga, aprobación, continuidade, se procede. Ten a palabra o tenente de alcalde Bernardo Varela. Sí, bueno, boa tarde. Traemos hoxe o expediente de continuidade do contrato de concesión do servicio de abastecemento de auga e depuración de augas residuais. Este contrato vencería o próximo 8 de xullo de 2003, no mes de xullo, é dicir, ainda faltan 2 meses, pero é certo que comprobamos que non vamos a ser quen nese prazo de facer a licitación e concesión deste contrato de augas. Un contrato que é moi importante, é tan importante que a propia legislación, o marco legislativo que temos, nos indica que é un servizo obrigatorio e que por eso se habilita aos entes locais a darlle unha continuidade cando non se licitou no seu momento e, polo tanto, non é un servizo que poda decaer. Xa digo que legalmente así está establecido. É certo, e iso xa o dixemos en comisión,
que podíamos telo feito con máis dilixencia e, polo tanto, que a día de hoxe estuvera, pero tamén é certo que xurdiu un convite que non foi menor. Pensamos que iba a ser moi doado, pero atopámonos ca dificultade de que os modelos que anteriormente se podían facer, como cando se licitou este contrato, na actualidade xa non eran posibles. Por que? Porque os convenios entre concellos que anteriormente habilitaban para asinar un contrato deste tipo por un tempo longo, agora mesmo están limitados a 4 anos. E, lóxicamente, un contrato deste tipo non pode sair a 4 anos, posto que ninguna empresa vai a concluir a él con esa garantía mínima de 4 anos e, ademais, ca dificultade de que cada 4 anos o tería que renovar cada concello. É dicir, podíase facer, imaginemos, 20 anos, pero cada pleno Finalmente, despois de dar bastantes voltas, temos que confesalo, atopamos un sistema que, sin obligarnos a crear unha mancomunidade, porque era o sistema ao que nos abocaban, pero entendemos que ese non é o modelo, posto que sería crear outra superestructura, cos seus gastos e as súas dificultades de xestión, atopamos un modelo que sí que permite sacar un sistema de cooperación para o que sería a licitación do proxecto, que está xustificada, xa que, supoño que todos vostedes son coñecedores de que temos unha etapa que compartimos, das dúas que hai, porque hai dúas dentro do mesmo recinto, unha etapa que compartimos e que manda auga para 2 depósitos que están situados no Monte do Castro, pero en realidade un é o que sirve o Concello de Allariz e outro sirve o Concello de Taboadela. Entonces, o plantexamento que se fixo, e neso concordamos co Concello de Taboadela, é facer unha licitación conxunta do que sería a licitación xeral do suministro de auga e saneamento para ambos concellos, pero que despois cada un teña un contrato diferenciado a partir dese punto, co cual xa non hai por que seguir co convenio, porque xa remata nese punto ese convenio de cooperación horizontal, que é así como se denomina, e a partir de aí xa pasaría cada concello a ter esa licitación, ese contrato por separado para xestionar coa empresa concesionaria que salga desa licitación. Como ben reflexa o informe técnico aportado desde Secretaría, esta continuidade baséase no interés público, non podemos está xustificado pola finalización da vixencia de contrato, como decía, no mes de xullo, e estas causas consideranse suficientemente razoadas e justificadas por razón de interés pública para proceder á continuidade do servizo nos termos expresados pola jurisprudencia e polos órganos consultivos de contratación que amparan utilizar a fórmula de continuidade do servizo, en especial pola contundencia e claridade do informe consultivo, neste caso da Xunta Consultiva de Canarias. Atendendo a que este contrato foi adxudicado por acordo plenario, corresponde a este órgano darlle esa continuidade ao servizo. E por eso hoxe o traemos aquí, co compromiso certo de que na maior brevidade, en calquera caso, cara a comenzos do ano que ven, porque son contratos que teñen a súa complexidade. Ahora mesmo está operando de Carballiño e a verdade é que teñen levado varios disgustos polo camiño. Pois nós agardamos facelo ben desde o principio e, xa digo, de cara ao ano que ven poder ter unha nova concesionaria do servizo de augas e saneamento que garantice un bo servizo para Allariz a futuro. Nada máis, moitas grazas. Tal como dixemos na Comisión de Facenda, vamos a votar en contra. Nós creemos que aquí houbo un fallo de xestión importante por parte do Concello. O contrato anterior, o contrato indevixente, é de 25 anos, entonces sona como unha excusa, digamos, a nova complexidade xurdida para facer o contrato. Esta situación en que estamos agora e que está estudiando o Concello tiña que haber empezado fai un ano, sacar a licitación con modelo de sistema de cooperación para a contratación, cunha licitación conxunta e con contrato diferenciado para Taboadela e para Allariz. Pero iso, en lugar de empezalo agora, que está a punto de rematar, tiñase que haber empezado o proceso de estudio da solución fai un ano, de forma que 3 meses antes en que se rematase o prazo da adxudicación do anterior contrato se sacase en tempo, e desde logo foi un fallo de xestión grave. É dicir,
Iso hai que prevelo con antelación suficiente e non deixar que os laureles que estén aí e que nos durmamos nos laureles. Votaremos en contra. Grupo Socialistas, que pecamos de ilusos en este tema, porque nós non preveíamos 3 meses de antelación. 3 meses de antelación, podo dicirlle que non son suficientes para licitar unha obra. Non había que facerlo con 3 meses de antelación. Licitar unha obra antes de que acabara o plazo. Tiña que ser feito moito antes. De feito, nós empezamos este proceso xa que anterior secretaria, con Ángela, e podo dicirlle, ainda recoñecendo que efectivamente pecamos de ilusos e que, por lo tanto, dábamos por feito que non iba a haber a complexidade que despois nos atopamos, a complexidade xurídica para poder facelo conxuntamente. Non houbera pasado todo isto se nos decidimos que, visto as complicacións que nos surgían por aí, fixéramos unha licitación solo do Concello de Allariz, que de feito tamén estuvo sobre a mesa, cando vimos que había dificultades importantes. Se nos demoramos tanto tempo era por interés de facelo conxuntamente, senón xa o teríamos feito bastante antes. E é verdad que pasamos por diferentes concellos e consultamos e tratamos con diferentes concellos que estaban cooperando, falamos con xuristas e hasta que ao final, a través de outra vía, conseguimos unha solución para isto, pero que hasta ese momento tampouco ninguén nos dera unha solución para poder facelo así. É verdad que en ese momento podemos tomar a decisión de irnos solos, pero seguimos esperando para intentar agotar todas as posibilidades para facelo conxuntamente. O proceso, desde logo, é un proceso de bastante máis de 3 meses de licitación, porque esos meses seguramente non serán ni siquiera suficientes para facer o estudio económico, e despois, simultaneamente haberá que ir facendo tamén os pregos para telo máis ou menos solventado. Pero é verdad que boa parte dos pregos non poden avanzarse sin os datos que se derivan do estudio económico. Entonces, se poden ir avanzando traballos, pero outros non. Por lo tanto, estamos facendo un proceso que aínda en concellos que teñen unha capacidade con personal xurídico propio, unha capacidade importante e con gabinetes xurídicos propios que están facendo este mesmo proceso que estamos facéndonos agora mesmo, que levan anos tamén con isto, pleitos con isto, e, por lo tanto, con unha complexidade no que ten que ver con estes contratos moi importante, e nós dábamos por feito que habería unha forma bastante máis sinxela de poder facelo conxuntamente sin necesidade de todo isto, pero a realidade legal é que non é así. Por tanto, ahora xa dimos ca solución e, por tanto, no noso interés, sobre todo porque nós queremos que isto sea unha oportunidade para poder facer inversións, tanto en auga como en saneamento, na rede de auga como na rede de saneamento, é unha oportunidade, por lo tanto, lóxicamente temos interés en que se poda facer o antes posible, porque as melloras que se podan facer na rede, en canto se podan executar, vai en beneficio de todos os veciños que vivimos aquí. Por lo tanto, estamos, creo que todos os grupos de acordo en que efectivamente actuemos rapidamente. Un segundo turno. Eu creo que me expliquei bastante claro, pero para evitar confusións, non dixen que se fixera o proceso de licitación en 3 meses, sino que a licitación tiña que estar feita para 3 meses, sacala 3 meses de antelación a finalización do presente contrato. Non é suficiente. Non é suficiente porque todos estes contratos, hasta ahora, espero que non se non vaya, pero todos van aos tribunales. No, pero legalmente... Co cual, se está rematado 3 meses antes o proceso de licitación, non estaríamos aínda con... Legalmente tiña que estar feito o proceso de licitación como mínimo con eses 3 meses de antelación cos pliegos correspondentes, co cual o que dixen tamén que tiñen que, por lo menos con unha antelación dun ano, de haber empezado todo o proceso. É dicir, que entón sí habría tempo. O que pasa é que, deixaron pasar o tempo e pillounos o plazo. Sometemos entonces a votación. Votos a favor? Votos en contra? Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG, do Partido Socialista, e co voto en contra do Partido Popular. Punto número 5, ratificación do acordo de irmandamento entre Ponte de Lima e Allariz. Aprobación se procede. Ten a palabra a concelleira de Turismo, María López. Boa tarde. Por todos nós son coñecidas as boas relacións do noso concello co Concello Portugués de Ponte da Lima, municipio co que compartimos eventos como o Festival Internacional de Sardins, museos do xoguete e tradicións como a Vaca da Cordas e a Festa do Boi. Con motivo dos 900 anos da fundación de Ponte da Lima e con data 3 de marzo de 2025, asinouse un documento entre a alcaldesa do Concello de Allariz e o alcalde de Ponte da Lima. O contido é un acordo de irmanamento entre o Concello de Allariz e Ponte da Lima que tendes en documento anexo, e os principais obxectivos do irmanamento serían os seguintes: establecer e reforzar lazos de amizade entre as dúas comunidades e os seus habitantes,
promover os intercambios un maior entendemento e aprecio mutuos. Atendendo a estes antecedentes, propónse a pleno o seguinte dictame: ratificar o documento asinado 3 de marzo do 2025 e declarar formalmente os municipios de Allariz e Ponte da Lima como cidades irmás. Facultar a alcaldesa para que suscriba os documentos que sexan necesarios en orde de execución do procedente acordo e comunicar o acordo plenario ao Concello de Ponte da Lima. Moitas gracias. Por parte do Grupo Popular. En este caso, si vamos a apoiar, digamos, o proceso de hermanamento con Ponte de Lima, porque son dos concellos, en este caso o Concello de Ponte de Lima, a Cámara Municipal, que teñen uns paralelismos extraordinarios. Teñen, tal como sinalaba a concelleira, múltiples elementos comuns. Dificilmente se podría encontrar outro concello ou Cámara Municipal co que tuéramos tantos paralelismos como con Ponte de Lima. De feito, parte das aguas que chegan a Ponte de Lima van desde o Concello de Allariz, da parte sur do Concello de Allariz a través do Limia, chegan hasta ali. É dicir que temos lazos hasta físicos tamén. Entón, nós consideramos que sí, que é aceitada, digamos, o hermanamento con Ponte de Lima, ainda que sí temos unha queixa e é que se veña con feitos consumados. É dicir, isto creo que se debería haber comentado aos demais membros da Corporación Municipal para ter un coñecemento e non chegar co feito consumado da proposta de hermanamento. Isto non é un proceso de días tampouco, é un proceso que leva un tempo e durante ese proceso creo que se nos debería haber dito que se pretendía un proceso de hermanamento con Ponte de Lima. Parte do Grupo Socialista. Bueno, isto sempre vai ser enriquecedor para as dúas vilas, así que voto favorable. Pois sometemos entonces a votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade de todos os grupos da corporación. Vamos a ver, temos dous puntos ahora que, tal e como estaba confeccionada anterior do día, antes de que someteramos a votación a inclusión destes novos puntos, pois son os que estaban ao final da orden do día, que son as que non son de debate, que son de dar conta. Como votamos ahora esta modificación na orden do día, vamos a manteros tal e como está, tal e como votamos, aínda que sean de dar conta, e despois teñamos uns que son de debate tamén. Entonces, mantémolos aí. No punto número 6, dar conta do decreto de liquidación do exercicio 2024, tal e como se informou na comisión, asinouse o decreto para facer a liquidación do orzamento de 2024, que ten uns datos que nos creemos son positivos para o Concello e que son os que se asuntan na documentación que se enviou. Aínda que é certo que, como este é un punto só de dar conta, os membros da corporación saben que despois toda a documentación da conta xeral se remitirá no prazo e forma tamén para que se poda debatir as contas do 2024. No que ten que ver co estado de liquidación do orzamento, o resultado presupuestario axustado é de 864.491,84 euros, con os dereitos recoñecidos netos de 8.003.828,01 e unhas obrigas reconocidas netas de 6.015.991,72. Xa explicamos tamén na comisión informativa que se deu conta deste decreto de liquidación que estas cantidades teñen que ver fundamentalmente co plan de sostibilidade turística de 1 millón de euros e que o que fan é, dar unhas cantidades no resultado e no estado de liquidación do orzamento que poden ser en algún momento chamativas, pero que se corresponden precisamente con esa situación. Eso ten que ver tamén co estado remanente de tesourería, no que aparecen a 31/12 do 2004 uns fondos líquidos no Concello de 1.761.913 euros. A explicación tamén é ese millón de euros do plan de sostibilidade turística. Eso nos dá un remanente de tesourería para gastos xerais de 1.310.117,87 euros. Eu creo que xunto con estes datos é de destacar, e aparece tamén na información que se dá aí, que esta liquidación do orzamento cumpre co principio de estabilidade orzamentaria en positivo, cunha capacidade de financiamento de 903.789,7 euros, que cumpre tamén coa regla de gasto que estaba fixada para o exercicio 2024 no 2,6%, cumpre tamén co límite de débeda, a débeda do Concello a 31/12 queda establecida, queda fixada en o 36,71% dos ingresos correntes de carácter ordinario, por tanto, moi lonxe
do 75% ou do 110% legais que se establecen, e tamén é importante destacar, tal e como se ve na documentación, que se cumple o período medio de pago a proveedores e que no cuarto trimestre do 2024 o período medio de pago a proveedores deste Concello establece en 13 días. Por lo tanto, en 13 con 43 días. Por lo tanto, dar conta de que foi asinado este decreto de liquidación e que isto irá ahora completado co resto da documentación para que na presentación da conta xeral podamos facer o debate correspondente a estes números e a estas contas do 2024. No punto número 7 da orden do día está a dar conta o decretos da alcaldía do 1 ao 140, son os decretos que se firmaron en este período e que, como sempre se indica, están a disposición en secretaría. Pasamos entonces ao punto número 8 xa, os puntos que aprobamos ao inicio deste pleno que se incorporara, que son a aprobación provisional da modificación puntual número 6 do PSON, convenio urbanístico Asia Rica. Ten a palabra o concelleiro de Urbanismo, Javier Díaz. Hola, boa tarde. Hoxe traemos a modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal co fin de dar resposta ao convenio urbanístico asinado entre o Concello de Allariz e os propietarios dunha finca localizada na zona de Asia Rica, co fin de obter unha cesión de 5.400 metros cuadrados para a zona verde dunha finca de 6.500 metros cuadrados. Prevese recalificar o solo da parcela obxecto do convenio como solo urbano non consolidado, dado que non dispón de conexión con servicios urbanos. A parcela constituirá unha nova área de reparto, a número 148, concesión de zonas verdes e dotacións de sistema xeral e local, que se corresponderán cos 5.400 metros cuadrados establecidos no convenio, dos cales 36 metros cuadrados equivalen a área de reparto de equipamentos. Prevese eliminar a edificación existente e construir unha vivenda de 2 plantas. Así mesmo, as plazas de aparcamentos e alborado cumprirán os mínimos establecidos por lei. Aquí gustaríame reflexar que os informes da Confederación Hidrográfica do Miño Sil son todos favorables, si ben condicionado a que na planimetría se reflexen as liñas de identificación da zona de fluxo permanente e as liñas de período de retorno de 500 anos, coñecido co nome de Q500. Aquí non se trata dunha cuestión de fondo, senón de forma. E non existe ninguna discrepancia entre a aprobación inicial, ninguna consideración alguna do que se aprobou inicialmente. Por tanto, si procede a votación procede votar a aprobación provisional e remitir á Xunta de Galicia para a súa aprobación definitiva. Por parte do Grupo Popular. Este é un caso flagrante de incumprimento por parte do Grupo do Goberno das súas obligacións. Un fallo de xestión tremendo que perxudicou notablemente a uns particulares. Non é de recibo que se firme un convenio, que se asina un convenio no ano 2004 e que en 2025, 21 anos despois, estemos procedendo a aprobación provisional. E para iso ten que haber un proceso judicial polo medio. É dicir, no ano 2019 ten que haber un proceso judicial para que o Concello de Allariz se mova e proceda a cumplir unha obligación que contraera cando se firmou o convenio. Aínda así, foi no ano 2019 cando se iniciou ese proceso judicial e deu lugar a que, por parte do Concello, se movese, digamos, a modificación puntual. Pero a aprobación inicial desa modificación puntual non se produxo hasta o 2022, levou 3 anos chegar a producirse esa aprobación inicial. Unha vez feita esa aprobación inicial, houve previamente, a principios dese mesmo ano, o proceso de avaliación ambiental, no que había unha serie de deficiencias que se subsanaron para a aprobación inicial, que se recolleron para esa aprobación inicial, e coa corrección desas deficiencias aprobouse esta modificación puntual número 6. Nos daquela vez estivémonos e vamos volver a facer non por o contido do documento en sí, sino por todo o proceso e as deficiencias do proceso. É dicir, é útil para o Concello conseguir unha amplia zona de 5.400 metros cuadrados para o sistema xeral de espacio libres e zonas verdes. A cambio, o Concello cedía un aproveitamento en parcela particular aos titulares desa cesión.
pódese sopesar, porque aí hai realmente un aumento de edificabilidade. Judicialmente o tema, o Concello, digamos, non moveu ficha para proceder á modificación puntual. De todas formas, unha vez feita a modificación puntual, estamos outra vez no 2022, estamos ahora no 2025. Tampouco foi áxil precisamente desde a aprobación inicial ata ahora, digamos, o Concello para tratar de conseguir a aprobación provisional e posteriormente a aprobación definitiva desa modificación puntual. Entrando xa en o tema do contido, efectivamente hai informes favorables da Diputación, da ASI, de Patrimonio Cultural e hai un informe favorable condicionado da Confederación Hidrográfica que pon dúas condicións, unha de carácter gráfico, que se recolla, digamos, a liña da Q500, digamos, o tema de auga no recorrido preferente das augas, e por outro lado que se recolla parte en a normativa unha modificación da normativa. Isto recolleuse, pero a verdade que deficientemente. Literalmente está recollido, pero o plano no que aparecen a folla de fluxo preferente e a liña do Q500 é un plano totalmente abstracto, sin base cartográfica por debaixo, que hai que facer un notable esforzo para identificar cal é o fluxo preferente e cal é a liña de Q500, sobre todo esta última, que é unha liña de puntos mínimos que hai que facer un esforzo considerable para tratar de localizala. Cualquier persona que non sea de Allariz non sabe nin por onde vai o río en ese plano. O sea, é inidentificable o río, o cual dice todo, é un plano que é deficiente en canto ao contido, aínda que se recolle literalmente, digamos, o que solicita a Confederación. En canto á normativa que se solicita que se complete, eu tive que ler dúas veces para localizar onde estaba recollida a modificación da normativa, porque está ao final de toda a normativa un punto dedicado a peches. Tiña que haber un apartado especial, concreto, para o que solicitaba a Confederación Hidrográfica. De ninguna maneira se pode imaginar que en o apartado peches vai a estar recollido o aspecto normativo que se solicitaba a Confederación Hidrográfica. Nós vamos a abstener porque creemos que é útil e necesario, digamos, que vai adiante a modificación puntual, pero o proceso longuísimo non se debería repetir un proceso así. É unha cuestión que solicito que cualquier convenio que firme, que asine o Concello, que se faga constar o plazo para dar cumplimento ás súas obrigas, porque aquí non había establecido ningún plazo. Mellor dito, había establecido un plazo que consistía en que en a primeira modificación da pensión que se recollería unha modificación puntual para recoller o aproveitamento lucrativo que lle correspondía aos propietarios. Houve unha modificación puntual antes de esta, do PSOE, que ademais se recolle no expediente. En esa modificación puntual non se tramitou a modificación que recollese o aproveitamento lucrativo desta parcela. É dicir, non figuraba ningún plazo para cumplir a súa obriga de facer a modificación puntual, o cual creo que é un erro tremendo, é dicir, débese recoller sempre un plazo para que o Concello cumpla as súas obrigas, pero había un plazo indirecto que era en a primeira modificación puntual facelo e non se fixo. Entón, solicito que calquer convenio que se faga a partir de agora que sí se recolla un plazo concreto para que o Concello cumpla as súas obrigas, porque os propietarios fixeron a cesión deses 5.400 metros cuadrados no momento da asignación do convenio. E hasta ahora, o Concello, ainda estamos agora ca aprobación provisional todavía. 21 anos despois. Parte do Grupo Socialista? Sí. Bueno, pensamos que é unha boa noticia a ampliación deste espazo, non só para a veciñanza de Allariz, senón para quen poida visitarnos. Destacar a xenerosidade da familia que pon a disposición todo ese terreo. Bueno, eu non vou repetir xa debates que demos, incluso información que demos de forma privada no seu momento con respecto á familia e o tema dos plazos e algúns cuestións que son particulares e que en privado se puderon dar e, por tanto, non o vou a repetir agora. En todo caso, tomamos notas das propostas que se fan aquí e con eso sometémoslo a votación.
Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vale, pois apróbase cos votos favorables do Grupo Municipal do BNG, do Partido Socialista e coa abstención do Partido Popular. Punto número 9, proposta de apoio á candidatura de Xosé Suárez para o Día das Artes Galegas 2026. Bueno, tal como se informou telefónicamente pola prisa que había para a incorporación tamén deste punto, igual que no caso anterior, se remite posteriormente esa proposta de acordo que imagino xa que todos os grupos leerían, pero que vou a dar lectura eu para que conste para acta a proposta de acordo que se trae a este pleno. Dende o Concello de Allariz queremos expresar o noso firme e decidido apoio á candidatura de Xosé Suárez como figura homenaxeada no Día das Artes Galegas 2026, promovido pola Real Academia Galega de Belas Artes. Xosé Suárez, nado en 1903 e finado en 1974, nado na nosa vila, foi un fotógrafo esencial na historia da arte galega do século XX. Coa súa cámara soubo capturar a realidade social do seu tempo cunha fonda sensibilidade estética e cunha visión comprometida e avanzada, converténdose nun pioneiro da fotografía documental en Galicia. A súa obra constitúe un testemunho único do noso pasado e un legado artístico de valor incalculable. Dende Allariz sentimos un orgullo profundo pola súa traxectoria e consideramos que esta candidatura non só contribúe a recoñecer o seu labor, sino que tamén axuda a recuperar e divulgar a súa memoria entre a cidadanía e as novas xeracións. A súa escolla para o Día das Artes Galegas sería un acto de xusticia histórica e cultural. A vista dos antecedentes, proponse ao Pleno como órgano representativo de toda a veciñanza a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, apoiar a candidatura de Xosé Suárez como figura homenaxeada no Día das Artes Galegas 2026. Segundo, poñerse a disposición da Real Academia Galega de Belas Artes para colaborar en todas aquelas iniciativas que poidan contribuir a homenaxear dignamente a figura e obra de Xosé Suárez. Terceiro, dar traslado deste acordo á Real Academia Galega de Belas Artes. Este é o documento que se remitiu e a mí o único me queda por añadir é que efectivamente é unha cuestión merecida para un veciño de Allariz que tuvo un papel notable no mundo da fotografía, que ten unha historia persoal que é digna de ser coñecida e recoñecida e que, por lo tanto, apoiar unha candidatura como esta e que finalmente se conseguira que para o ano que ven, para o 2026, fora a figura homenaxeada, suporía para un veciño de Allariz e, por tanto, tamén para a cultura e para a historia de Allariz, unha aportación importante. Ese é o motivo pola que nós, con esta urxencia, traemos esta proposta precisamente para que no plazo legal que está establecido no día 19 para a presentación de apoios e de cartas de apoio poda telo a Academia ali en representación de toda a veciñanza de Allariz. Por parte do Grupo Popular? Non, en este caso, como non podía ser de outra maneira, apoiamos claramente esta proposta que se fai. De feito, consideramos que un representante de Allariz e, en certo modo, un símbolo de Allariz, non só de Allariz, sino de Galicia. É dicir, é un personaxe dunha trayectoria increíble e queremos que hai xente fora de Allariz en moitos lugares que ve fotografías famosas del que non saben que son del, pero que son del, evidentemente. Xente que está máis en contacto co mundo das artes, pois sí sabe que son de José Suárez, pero creemos que é un recoñecemento que é merecido e que debemos facer, sen lugar a dudas, apoiámoslo. Parte do Grupo Socialista? O noso voto a favor tamén. Vale, pois sometemos a votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade de todos os grupos. Vamos entonces co punto número 10, rogos e preguntas. Non hai ninguna presentada por escrito, non sei se hai algunha verbal. Sí. Antes de nada, un punto menor que se me olvidou en el tema de Ciarrica, entonces, como rogo, traslado. Non, é que a ficha que figura en área de reparto que se elabora dentro desa modificación puntual figura como ano do convenio 2014 cando ano do convenio 2004. Entonces, creo que se debe corregir. Ahora xa outro punto xa propio de rogos e preguntas. En relación co PECHA, o Plan Especial do Casco Histórico,
queremos saber cual é a situación do proceso de notificación do plan do teórico. Están empezando a chegar en 2016, por que debe correxirse ese ano da Lei do Solo de Galicia. Pero solicitamos saber cual é o proceso de notificación prevista para cumprir co prazo de exposición de 2 meses, o prazo de exposición ao público. Están empezando a chegar notificacións, mas son as notificacións individuais genéricas en que se remite a unha posible página web e ao DOGA. Entón, en paralelo, neste proceso hai un doble proceso, por así dicirlo, un proceso das notificacións individuais. E, por outro lado, digamos, hai o proceso de publicación xeral global, digamos, no DOGA, en un periódico da provincia. Entón, solicitar cual é a previsión do proceso de notificación para que se poda dar cumprimento ao prazo de 2 meses de exposición ao público. Efectivamente, as notificacións están chegando agora mesmo, están chegando a todo o mundo, lóxicamente se van a cumprir os 2 meses, que todo o mundo teña a súa disposición os 2 meses, pero a maiores se van a habilitar días tamén, aparte da información xenérica que poda haber, ou do link que se poda remitir, días para que se poda reunir todo o mundo coa empresa redactora e que, por tanto, podan ver con detalle ali esa información apoiada polos técnicos que fixeron a redacción do plan especial. Aí eso se van a facer, se vai a facer publicidade dos días, horas, disponibilidade e teléfonos para as citas para facer ese traballo e, por tanto, non vamos a ceñirnos exclusivamente a que podan ir ou non a un link ou a un boletín, sino que podan facelo in situ na propia oficina de urbanismo. Estase preparando un espacio para facelo ali, para que haxa un espacio para que poda instalarse a empresa redactora ali, que o farán próximamente xa, para que se podan dar esas citas de todo o mundo que quiera persoalmente pasar por ali e ter cuantas aclaracións precise ou necesite axuda tamén para preparar a alegación, se fora necesario, facelo tamén e, por tanto, que conten con toda a información. Por tanto, van a ter todas as garantías legales, non só de cumplimento dos plazos, dos 2 meses de plazo que teñen disponible, sino tamén as ferramentas tamén e a axuda necesaria para poder entender ben as fichas de cada unha das propiedades e que, por tanto, non quede ninguna dúbida a ese respecto por parte dos propietarios. Redundando en iso, está previsto, que era o motivo principal da pregunta, sacar a publicación ao DOGA en o periódico unha vez rematadas todas as notificacións individuais ou vanse mesturar? Iso é a pregunta fundamental neste caso. Vamos a facelo cuanto antes. No, pero ten que haber un orden para poder cumplir o prazo de 2 meses. Claro, en un principio a intención precisamente para cumplir ese prazo que sean as notificaciones feitas e despois as publicacións para, ainda que sexa un prazo un pouco maior, entre comillas, pero para que se cumplan os 2 meses. O prazo fundamental dos 2 meses é o que marca o DOGA, pero é que é unha aclaración que é importante, porque se non, a ver, se parte das notificacións individuales se fan despois de que salgan o DOGA, pode haber aí unha deficiencia en canto ao cumprimento do prazo de 2 meses. Entón, non, vamos a garantizar o prazo de 2 meses, por suposto. Que seguramente, feitos os intentos correspondentes, as notificacións individuais que non se consigan sacaránse en o boletín oficial do Estado Supremo. Sirve co boletín oficial da provincia e sirve cunha notificación neste caso. Vale. Alguna pregunta máis? Despois, que ese plazo de 2 meses, por lo menos o plazo de 2 meses que marca o DOGA, que documentación vai estar a disposición dos propietarios? Quero dicir, nos consideramos de que debe haber acceso a unha página web, a través dun link ou como sea, de forma que se poda acceder ao PEI aqueles que teñen medios informáticos, pero tamén debería haber, durante ese prazo de 2 meses, unha documentación en papel para aqueles que non teñen eses medios informáticos, independentemente do que sinalaba a señora alcaldesa, de que, digamos, que poda haber uns días de consulta para cada unha das persoas ao equipo redactor, pero o documento en sí, durante 2 meses, debería estar físicamente disponible ou no Concello ou na Oficina de Habilitación, non sei onde está previsto. Na Oficina de Urbanismo está previsto. Vai estar un documento en papel ali disponible, a parte do link. Un exemplar en papel,
a maior están os medios digitais, que son os que además se ve con detalle, porque podes facer ampliación e se pode ver todo con máis detalle, podes ver todo eso, pero a maiores, lóxicamente, habrá un en papel. Alguna pregunta máis? Despois, un tema que é un agradecemento, e desde aquí queremos facelo. Queremos expresar o agradecemento e recoñecemento a nosa compañeira Ludo Porto polo notable esforzo que fixo no seu momento para conseguir a declaración da condición de augas mineiro-medicinais das augas do Hotel Oca de Allariz. Esta declaración de condición de augas mineiro-medicinais conseguiuse en maio de 2023 desde a Área de Benestar e Termalismo da Deputación Provincial de Ourense, que en ese momento dirixía precisamente Ludo Porto. Esta declaración estuvo bloqueada durante moitos anos, ata que desde a Deputación se conseguiu este recoñecemento de auga mineiro-medicinal, que é unha condición indispensable para a certificación de balneario do Hotel Oca. Ora, ese Hotel Oca sí que se pode chamar Hotel Balneario Hotel Oca de Allariz, coa súa recente certificación de balneario. Entón, queremos expresar ese agradecemento e recoñecemento a Ludo Porto por ese traballo que foi decisivo para que se pudera conseguir a declaración e a certificación como hotel balneario do Hotel Oca de Allariz. Por suposto, sumámonos a recoñecer a todas as persoas que fan un traballo que consiguen ao final, que poda haber máis logros tamén para o Concello, por tanto, nós tamén nos sumamos a ese recoñecemento. Solicitaron que haxe unha periodicidade de plenos ordinarios cada mes ou cada 2 meses, que non se alonguen tanto no tempo. Sí, de feito, está xa preparada case a orden do día do pleno ordinario do mes de xuño, que será ordinario, que será xusto despois do BOI. E que hai algunha cuestión que tamén por unha cuestión de plazos ou porque non estaba aquí algún dos documentos que non chegara aínda, pois xa decidimos convocar este e non esperar máis e, por tanto, ir a outro que será ordinario xa. Por parte do Grupo Socialista? Sí, bueno, se sabe algo sobre a última moción que presentamos de Pumares da pista sobre o arranxo, se a Deputación está xa en marcha ou non? Pois a solicitude non quero decir se foi previo ou posterior, pero dende logo foi naquel intre cando sí que viñeron ata aquí a facer a valoración, porque non sei se saben como opera isto, teñen que facer unha valoración dos traballos que se van a executar e da maquinaria que precisan, e a partir de aí solicitan do Concello que se faga cargo dos gastos de gasoil ou de outros inputs que sexan necesarios. Eso foi en novembro do ano pasado, naquelas mismos xa se fixo, xa se deu ok por parte do Concello a proposta que nos facían da Diputación da solicitude, e fai 2 semanas ou 3 semanas puxémonos en contacto coa Diputación ou non volver a ter novas ao respecto. Xustificáronnos que en concreto aí tiña que vir un bulldozer e teñen 2, pero un está ainda averiado dende fai 1 ano e outro que o avanxaron pero se volveu a averiar e entón ten lista de agarda no asunto, pero bueno, que sí que estamos aí e que cando entremos pois procederá a executar. E ata aí podo contar nada máis, pero bueno, en principio o que a nosa parte está en marcha e agora agardar que se sexa executado. Moi ben, moitas grazas. Alguna cuestión máis? Nada máis, gracias. Vale, pois entonces, sen máis asuntos que tratar, levando a sesión sendo as 21 horas e 2 minutos. Bueno, pois nada.